Pois ben, xa chegamos ao último vídeo do taller. Sei que son vídeos moi curtos e que é un taller moi curto, pero é o que hai, sinto moito. E que imos facer neste vídeo en concreto? Ver se algunha vez vos hackearon. Porque non é sinxelo sabelo. Porque cando un ciberdelincuente hackea unha aplicación, un servizo, normalmente roba a base de datos, pero dito servizo ou non se dá conta ou non cho comunica a ti. Entón, como comprobalo? Pois mirade, ide a Google e tedes que preguntarle exactamente se algunha vez fuchedes hackeados. E como se fai iso? Pois escribindo Have I been pwned? Como vedes, é o primeiro resultado. O segundo é se é seguro. Podes comprobalo, é totalmente seguro. Entón, lle damos a buscar. É o primeiro link de todos que aparece, haveibeenpwned.com. Lle damos e nos aparece esta páxina preciosa que ten un campo de email. Que tedes que facer aquí? Poñer o vos email. Eu vou por o email dun colega meu que é batman@gmail.com e se lle damos o botón, se aparece en verde, boas noticias. Nunca aparecechedes nun paste como os pastes que atopamos no vídeo anterior. Pero se aparece en vermello, malas noticias. O voso email e contrasinal foi liqueada, foi hackeada. ¿Sí? Entón, lle damos a buscar e no caso de Batman 118 veces foi hackeado. Que son moitísimas. Pero o que mola da páxina é que se baixades un pouquiño podedes ver cando e por que vos hackearon. Entón, no caso de Batman, faime moitísima gracia que o hackearon por xogar a Club Penguin en xaneiro de 2018. E lle quitaron en concreto a dirección de email, a IP, que ven a ser como a vosa localización en internet, o DNI en internet, podería dicirse, o contrasinal e o nome de usuario. Pero é que aparte, en xullo de 2019, lle pasou o mesmo por xogar a Club Penguin outra vez. E lle roubaron os mesmos datos. E así, como vedes, pois en moitísimos sitios. É moi probable que o voso colexio ou instituto utilice Edmodo. Se usades Edmodo dende 2017, fuchedes hackeados. E, bueno, podes comprobalo. Está moi guai. Pero claro, a nivel de hacking, ¿esto para que sirve? ¿No? A nivel de usuario está moi guai. Ti podes comprobar se che hackearon. Pero se eu son un hacker e quero hackear a Batman, non fai falta que o faga se alguén xa o fixo por min. É dicir, se Batman foi hackeado en 500 píxeles, por exemplo, eu o que fago é buscar o paste de 500 píxeles, entón xa teño o seu contrasinal. E que acontece, que soe acontecer coa xente que utiliza o mesmo contrasinal para todo? No Instagram, no Facebook, no correo, na conta do banco non, porque ten PIN, pero bueno. Que acontece? Que se eu teño o contrasinal de Batman en Club Penguin e o utilizo no correo e é o contrasinal do correo, teño acceso a toda a súa vida, porque calquera que controle o voso correo electrónico controla toda a vosa vida, porque todos os servizos van linkados ao correo. Que pasa se logo de ter o correo quero acceder ao seu Instagram? Lle dou a Instagram, olvidei o contrasinal, me envían unha mensaxe ao correo desa persoa e a cambio. ¿Sí? E xa está. Sinxelo, verdade? Tamén podes probar se o voso contrasinal é totalmente fuerte. Podes ir a Passwords, poñer aquí o voso propio contrasinal, dadeslle a pound e vedes cantas veces apareceu este contrasinal nos pastes públicos. Por exemplo, vou probar con 1, 2, 3, 4, 5, 6, e dou a buscar, e como vedes, apareceu un montonazo de veces en diferentes hacks. ¿Sí? E ata aquí o vídeo. Moitísimas grazas por todo, espero que o pasaches moi ben, e nada, a seguir aprendendo.